Desde o Bloque Nacionalista Galego volvemos urxir ao Goberno municipal de Abel Caballero a que poña fin dunha vez por todas a súa política de brazos caídos e que actúe con decisión diante do gravísimo problema do acceso social á vivenda en Vigo. Neste sentido, temos que denunciar que aínda non se ten executado nin un só dos acordos aprobados polo Pleno o pasado mes de marzo a través dunha moción do BNG na que se recollían medidas concretas para frear a escalada de prezos do alugueiro na nosa cidade. Unha situación que continúa a se agravar, como demostran os propios datos oficiais do Instituto Galego de Vivenda e Solo, que recollen que nos últimos 12 meses o prezo medio do alugueiro en Vigo, que xa é de máis de 645 euros, incrementouse por volta dun 7,76%, pero o que é máis preocupante que nos últimos 5 anos subiu un 30,45%. Por iso, hoxe na Xerencia de Urbanismo, o BNG volvemos a interpelar a conselleira María José Caride a respecto de cando se vai facer público o contido e conclusións do estudo sobre os prezos da vivenda na nosa cidade que foi anunciado no mes de maio como paso previo á solicitude de declaración de zonas tensionadas para poder aplicar en Vigo as medidas previstas na nova Lei de Vivenda para limitar precisamente os prezos do alugueiro. A resposta dada por Caride volve a confirmar a total falla de vontade do goberno municipal, xa que non foi capaz, despois de 6 meses, nin de sinalar un prazo ou un horizonte temporal concreto para que o Concello dispoña dese estudo, demostrando, por tanto, que estamos diante dunha medida aparencial que oculta unha nova patada para diante para insistiren na inacción do goberno de Caballero no que ten a ver co problema da vivenda. Por iso, desde o BNG preguntámonos canto máis teñen que subir os prezos do alugueiro en Vigo para que Caballero actúe. Cantas familias e canta mocidade ten que seguir a ser expulsada da cidade por non poder permitirse un alugueiro. A que espera exactamente o goberno municipal? En opinión do BNG, é claro que é o momento de actuar xa con toda a determinación para poder garantir o primeiro dereito das viguesas e dos vigueses, que é o de poderen habitar a súa propia cidade.